O potencial da nosa lingua tamén se traballa máis alá das nosas fronteiras xeográficas. Sabio ben o subdirector da Eurorrexión Galicia Norte de Portugal, Xosé Lago, que está a liderar a Comisión de Galego no Exterior dentro dos traballos de actualización do Plan Xeral de Normalización Lingüística. Sentamos con el para falar de lusofonía, do galego extremeiro e da lingua na diáspora. Considero que a lusofonía é un potencial importante, importantísimo. Entrando no que pode ser a política galega desde o comezo da autonomía, contamos cos dedos das mans as proposicións de lei que chegaron a convertirse a través de iniciativa legislativa popular, convertirse en textos normativos. A Lei Paz Andrade foi a primeira que o conseguiu. Unha das cousas que estamos vendo e que estamos facendo un traballo tamén de mandar e recibir enquisas da xente e tamén de facer entrevistas a algunhas persoas que poden ser de interese, e unha cousa na que moitos insisten, moitos dos participantes, é que o tema, vamos a chamarlle, do galego vai máis alá da lingua, e é fundamental a lingua como expresión de cultura ou como unha forma de manifestación cultural. Efectivamente, a unión entre Galicia e Portugal, nomeadamente co norte de Portugal, sí que existe desde hai moitísimos anos, xa desde os 90 existe unha comunidade de traballo, existen moitas actividades conxuntas, moitas reclamacións conxuntas. O ano pasado puxese en marcha o Observatorio Galego da Lusofonía Valentín Paz Andrade, que tamén vai en esta dirección. Todo este apoio social existe e hai que canalizalo e darlle saída. Xa a propia Lei Paz Andrade, que sale hoxe con frecuencia, reconocía a intercomprensibilidade entre o galego e o portugués. Desde logo é unha vantaxe importante para nós ou para o galego ter o apoio do portugués que está aí. Facilita moito o traballo, incluso pode, non digo que titorizar no sentido educativo, senón axudar ou ser un espello onde podemos nos mirar para seguir avanzando dentro do que é o galego. O galego e o portugués entendo eu que non son a mesma lingua, polo menos a día de hoxe. Si o galego ten dificultades de sobrevivencia en boas condicións dentro do territorio de Galicia, en estes territorios ten o máis difícil todavía, porque non é unha lingua maioritaria nin ten o apoio institucional que pode ter o galego dentro de Galicia. A pesar de que o galego estea recollido nos estatutos de autonomía de Castela e León, por exemplo, o apoio que ten é menor. Entón, é importante apoialo porque, ademais, hai moita conciencia e moito orgullo por parte destas comunidades da súa diferencia lingüística co resto do territorio de Castela e León, por exemplo, ou de Asturias. Temos a realidade dos galegos que emigraron, sobre todo no século XX, os que van quedando deles, que teñen un apego, si queres, ata sentimental de recordo da lingua da súa mocidade, da lingua e da cultura, e que o falan e o defenden. Unha segunda xeración que en algúns sentidos, algúns conservaronlo, pero hai outros que afastáronse del un pouco por reacción, e logo hai unha terceira xeración de netos ou descendentes de galegos, incluso en algún caso unha cuarta xa, de persoas que se aproximan ou que se achegan agora á realidade do galego
como falábamos antes, non tanto ou non só do galego como lingua, sino de galego como cultura galega. Me gustaría que as propostas que fagamos acaben sendo realistas, posibles e eficaces. Se as propostas que facemos non son realistas, posibles e eficaces, evidentemente non se van poder levar a cabo. Estamos traballando en esa liña. Evidentemente, eu son optimista sobre o resultado final. Todo o mundo está traballando con moita ilusión, con moito interese, e sin, que é unha cousa moi importante, sin vetos previos, nin nada. Nin nos puxeron vetos previos, nin nos autoimpuxemos liñas vermellas que están tan de moda en outras cousas e tan nefastas son para isto.